pouca presentación necesitamos, verdad, para Miguel Ángel Cajigal, o barroquista. Graciña. Máis conocido que un dos galegos populares, ¿no? A través de Twitter e esos fíos. Pero bueno, xa sabemos que é historiador, que é músico e divulgador cultural. Bueno, licenciado en Historia del Arte, diplomado en Estudios Avanzados en Historia del Arte, era músico pola Universidade de Santiago de Compostela, como ben sabedes todos. É un divulgador nato, capaz de facer chegar, además, a cultura á sociedade, a todos os niveis. Os seus fíos me parece que son todos ben coñecidos en Twitter, que parece ser que hoxe un sistema de divulgación moi amplo, además para xente xoven. Quizás ao mellor está empezando a trasladarse a outras redes sociales, pero por ahora, de momento, Twitter tamén é un dos foros onde máis divulgación se fai nestes momentos. Bueno, dirixo o Máster de Educación, creo, ¿no? Sigue siendo director do Máster de Educación en Museos e Espacios Culturais da Universidade de Miguel de Cervantes e difunde cultura en moitísimas plataformas digitais, ¿no? Con un grandísimo número de seguidores, máis de 10.000 seguidores, seguramente, ¿no? E colabora co programa de televisión de O Condensador de Fluzo, ¿no? Sí. E, ademais, en Galiza por diante, da Radio Galega, que supoño que precisamente ven por aí de estar nestes momentos. Justamente, e tamén, no presento Prensa Escola do Diario da Voz de Galicia, que é moi importante, porque sempre decimos o mesmo. O importante é meter o gusanillo da curiosidade xa aos nenos pequenos, que é o máis interesante, precisamente. Bueno, sen máis, dou paso precisamente ao barroquista, que é o máis interesante desta charla. Escoitalo a él, cando queiras. Moitísimas gracias pola presentación e moitísimas gracias polo convite. A verdade é que pois é moi especial para min. É a primeira vez que falo na universidade da miña cidade, que isto é curioso. Sabedes que a xente que estudiamos en Santiago de Compostela, pero somos da Coruña, pois temos sempre un pouco o corazón partido. E ademais eu levo moitos anos vivindo en Santiago de Compostela. Entón, para min é moi especial poder falar por primeira vez na universidade da miña cidade, ainda que sexa así de maneira telemática. Cando falábamos de que falar, de que tratar nesta charla, o certo é que se me veu á cabeza falar de algo que é moi próximo á liña coa que eu comecei a divulgación, que é o barroco, e relacionar o barroco coa ciencia. Precisamente por moitas razóns que ides ver neste ratiño que imos falar, pero sobre todo porque cando eu comecei na divulgación cultural, nesto que podemos chamar divulgación cultural, aínda que igual a palabra divulgación é unha palabra relativamente imprecisa, é un pouquiño antipática, non sei que vos parece, pero en todo caso podemos falar despois sobre o que significa ou non significa esta palabra, ou se hai outras alternativas. Digo que cando comecei con isto da divulgación cultural, a miña idea orixinal era precisamente reivindicar o barroco como unha etapa moi descoñecida, e por iso chameime, en realidade, nun primeiro momento con ese nome de guerra, el barroquista, porque me parecía que era unha etapa bastante descoñecida. Entón, tendo en conta que esta charla vai sobre ciencia, pensei, por que non falamos de ciencia barroco? Porque en realidade penso que sempre que a mí me preguntan polo barroco e me din, bueno, que che parece importante do barroco ou por que pensas que o barroco é máis importante do que moita xente pensa? Eu o primeiro que penso é a ciencia, a filosofía e a ciencia. É o primeiro que me ven á mente. Eu é certo que son unha persona de formación humanística, historiador da arte, pero sempre tratei de manterme moi pendente de todo o que sucede no eido da ciencia na medida das miñas posibilidades, porque evidentemente hai moitísima información que procesar e hai cousas que, se non tes o coñecemento académico mínimo, custan un pouco poñerse ao día, pero en xeral para min, en todo o que fago, en todo o que fixen, espero en todo o que farei, é moi importante a conexión entre as diferentes áreas de coñecemento. Precisamente, veño de inaugurar fai apenas uns meses unha exposición que se chama Galicia Futura, en Santiago de Compostela, na que Débora García Bello e máis eu tratamos de tender pontes entre os diferentes campos do coñecemento, entre a tecnoloxía e a ciencia, entre a arte e a enxeñería, de maneira que, para falar de barroco, para min, esta multidisciplinariedade, que é algo que parece que buscamos
pero que en realidad temos que procuralo porque o perdimos de vista, porque durante boa parte da nosa historia a multidisciplinariedade foi a constante, a tónica, penso que é algo que é moi propio do barroco. Así que vou falar diso. Vou falar basicamente de como unha época que para moito do público, para boa parte da xente, como é o barroco, sona máis ben a, non sei, a drama, a escuridade, unha época na que se cree sempre, a xente era moi religiosa no barroco, non? Eu sempre penso, pois, probablemente nin máis nin menos religiosa que noutras etapas históricas. Pero é certo que existen esa serie de clichés sobre o barroco que son prácticamente todos eles falsos, ou como mínimo inexactos. Así que, se vos parece, ese vai a ser o tema do que vou falar. Pensei en non traer unha presentación, porque cando fixen a presentación onte, pensei, ao final vai ser unha presentación na que vou poñer fotos de señores e señoras, así que, para poñer fotos de señores e señoras, pois, tampouco me parece que sexa tan importante. Penso que é máis importante falar de determinados aspectos que para min son claves nestes séculos que chamamos do barroco, e falalos directamente, sen moito adobo e sen moito artificio. Que chamamos barroco? Chamamos a época do barroco máis menos ao século XVII e a metade do século XVIII. Isto hai que telo en conta. Sabedes que nas humanidades xeralmente nos movemos con marcos moito máis líquidos do que o facemos en moitos campos da ciencia. Aquí, despois, corrixídeme todo o que queirades. Eu non son de ciencias, así que se meto a pata, por favor, despois me decides, isto non é correcto, isto que dixeches está mal, porque así tamén aprendo eu, que para min é moi importante, non? Pero, en xeral, nas humanidades movémonos con marcos que non son tan precisos. Se a ti che preguntan o número atómico pois dun elemento en concreto, o número atómico é concreto, é unha cantidade concreta, mentres que se a ti che preguntan cando tivo lugar o barroco, pois tes que responder un pouco dicindo depende. Depende de como vexas. O certo é que esa época que chamamos barroco ou ese sentimento que podemos identificar co barroco empeza a nacer a finais do século XVI. E como case todo na historia, dunha maneira moi progresiva. É un erro creer que na historia hai épocas que comezan de golpe e rematan de golpe, e o mesmo pasa cos movementos artísticos, que non comezan de golpe e rematan de golpe, senón que normalmente comezan pouquiño a pouco, de maneira progresiva, e esmorecen tamén de maneira progresiva, moi pouquiño a pouco. Entón, eses primeiros coletazos do que chamamos o barroco empezan a ter lugar no século XVI con moitas cuestións, cos cambios na ciencia, que xa vos digo que para mí son moi importantes, son centrais no barroco, cos cambios políticos, cos cambios militares, cos cambios religiosos, sutís. Non vos vou a dar todo o contexto histórico do barroco, porque senón non rematamos, xa ocuparíamos toda a hora con iso, pero si te den conta que vai haber unha serie de cambios pouco a pouco a medida que avanza o século XVI, consolídase a multiplicidade religiosa. Sabedes que o século XVI é un século que se caracteriza polas guerras de religión en Europa, se non o sabedes, volo conto agora, o que foi fundamentalmente o cisma protestante, pero todo o que se xenerou a partir del, o que xeneraron tamén os conflictos con Inglaterra, seguro que vos soa Enrique VIII. Todo isto vai a xerar un mapa diferente en Europa, onde vai haber directamente unha rivalidade aberta, non oculta, entre as diferentes religións cristianas que derivan a partires fundamentalmente dese século XVI, e iso vai a facer que o que durante a Idade Media pois xa existira, porque na Idade Media xa houbera diferentes ramas do cristianismo, pero non tan separadas entre sí, sí que o catolicismo vai separarse claramente de outras correntes religiosas e iso vai a provocar unha serie de guerras de religión. Iso vai a ser un fenómeno fundamental para entender a historia do barroco, pero tamén vai a ser fundamental para entender a historia do barroco algo que sucede pois un século antes de que naza o barroco, que é a chegada dos europeos de maneira estable a América. Iso que durante moitísimos anos se chamou o descubrimento da América e que sabedes que hai moitísima polémica por ese termo. Eu persoalmente son bastante posibilista. A min os termos non me interesan máis que como ferramentas. Dame igual se lle chamamos descubrimento, se lle chamamos de outra maneira. O certo é que o que temos que saber, chamémoslle como lle chamemos, é en que consistiu e a súa importancia. É evidente que, independentemente de que os vikingos chegasen a América con anterioridade, por exemplo, a chegada primeiro dos españois e despois dos portugueses e despois de todos os demais ao continente americano
non para chegar como se facía no cole cando decías por mí, por todos meus compañeiros e sair correndo. Eso non é chegar, eso máis ou menos foi o que fixeron os vikingos. Chegaron, pero non quedaron. Pero establecer realmente conexións entre as vastísimas culturas que existían en América, máis toda a súa natureza, máis todos os elementos propios da súa paisaxe e do seu territorio, e o bello continente, fundamentalmente Europa, foi unha revolución para a historia da humanidade. Positiva, negativa, intermedia, houbo de todo. Houbo cousas mellores, houbo cousas peores, pero o certo é que cambiou radicalmente o panorama do mundo, porque de repente, imaginádevos o que pode supoñer para unha xente que levaba moitos séculos compartindo máis ou menos un continente, darse de conta pois de que o fixeran todo mal, e de que o planeta era moito máis grande do que pensaban, e de que había xente vivindo noutras partes, onde non sabían que había xente vivindo. É un shock. Como, non sei, igual un exemplo un pouco infantil, pero imaginadevos que de repente descubrides que na vosa casa dende fai moitísimos anos vive outra persoa que non coñecíades e que nunca virades a esa persoa. Pois eso, multiplicado por moitísimo, basicamente vai a ser a chegada estable dos europeos a América. Esa chegada a América, ademais, vai abrir o que chamamos xeralmente dunha maneira coloquial a idade dos descubrimentos. É dicir, un momento no que as potencias europeas vanse dar de conta de que o mundo moi amplo van a moverse coa curiosidade de coñecelo, e iso vai a impulsar algo que xa nos interesa e nos toca moi de cerca, que é o que chamamos a revolución científica. Para min, se houvese que resumir en que consistiu o barroco dende o punto de vista intelectual, científico, filosófico, eu diría que foi unha etapa que, sobre todo, contribuiu a ensanchar as fronteiras do coñecemento. E para min, esa é a clave. Non porque noutras ocasións non se ensancharan as fronteiras do coñecemento, senón porque a partir do século XVI ese ensanchamento vaise converter en algo, case atrévome a dicir, nunha proporción que non existira antes. E non existira antes por moitas razóns. Houbo grandes avances científicos na antigüedade clásica, na antiga China. Tamén había avances científicos en América antes de que chegasen os europeos. No mundo hispano-musulmán. Pero eses avances científicos non tiñan as ferramentas coas que va a contar a revolución científica para eclosionar. Esa ferramenta vai a ser fundamentalmente unha, que é a popularización da imprenta de tipos móviles e todo o que implica. Coa imprenta sempre me gusta recordar que os europeos non inventamos a imprenta. Os europeos o que inventamos foi unha imprenta que permitía, de maneira máis económica, facer libros que con outros trebellos que se empregaban para imprimir antes. Non? Cuidado con isto, porque a xente de China, con razón, enfádase moitas veces cando os europeos nos gabamos de ter inventado a imprenta. E din, non, mira, perdona, nos usábamos a imprenta moitos séculos antes que a vos. A diferencia é que en China non se explotaran as posibilidades para a reproductividade do texto que si se van a aproveitar en Europa a partir, primeiro, da imprenta de tipos móviles de Gutenberg e despois de todos os desenvolvementos que van a vir despois. Así que a partir do 1500, progresivamente, e cara ao 1600, facer libros vai a ser cada vez máis barato. E a partir do 1600 moito máis barato. E a partir do 1700 moito máis barato. Non tanto como hoxe en día, pero sí podemos pensar que a xeralización dos libros, non en grandes cantidades, como vedes aquí detrás, pero sí a xeralización de que unha persoa con intereses pode ter acceso aos libros, con intereses e capital, evidentemente, vaise dar a partir do século XVI e, sobre todo, vaise facer común a partir do século XVII. No século XVII, calquera persoa mínimamente interesada, con inquietudes intelectuales, filosóficas, religiosas ou científicas, vai a poder ter libros na casa, se os pode pagar. E iso é moi importante, porque no século XII isto non era así. No século XII ti tiñas intereses científicos, o normal era que non tiveses libros na casa, porque libros habíaos pois moi pouquiños, moi contados, e case sempre se facían como obxetos de luxo. Pensade que un códice rico, como pode ser non o Códice Calistino, que non é un códice especialmente rico, senón un breviario do século XIII ou século XIV, podía costar tanto diñeiro como construir unha igrexa, un mosteiro. Entón tiñas que optar. Se eras un nobre do século XIV e tiñas pelas, tiñas que pensar, a ver, que fago? Fágome un salón novo ao palacio ou fágome un libro? Entre as dúas opcións, pois a que máis che prestase. Se che prestaba ter un libro, gastabas o teu diñeiro en facer un libro. Pero claro, a partir do século XVI, e xa no XVII moito máis, os libros, aínda que escasos en comparación con como son actualmente, vanse converter xa en moedas de cambio. E non soamente esos libros, senón o material impreso en xeral. Pensade que algo que para a nosa idea da ciencia é fundamental,
como son as revistas científicas, nacen no barroco. As revistas científicas nacen no barroco. As monografías científicas non nacen exactamente no barroco, pero xeneralízanse no barroco. E isto vai a ser crucial. De feito, en boa medida, todo o que entendemos por ciencia no presente nace no barroco. Non porque non existira o embrión anteriormente, senón porque no barroco vaise dar, digamos, como din os xuíces cando teñen que xulgar a un presunto culpable dun delito, non? Ti veches motivación e oportunidade, non? Pois a motivación e a oportunidade para que naza a ciencia máis ou menos tal como a coñecemos no presente, vaise dar no barroco. Por iso, precisamente, me parece tan importante esta época. Pensade que para que naza a ciencia máis ou menos como a coñecemos na actualidade, insisto moito en isto de máis ou menos, porque podemos decir non, pero no século XVIII non se facía ciencia así, correcto. Pero, grosso modo, a ciencia parecida á que facemos no presente vai ser a mestura fundamentalmente de tres elementos. Por un lado, do método científico. Sabedes que o método científico nace no barroco. Isto non é unha sorpresa. Os responsables do nacemento do método científico, fundamentalmente Descartes, ese filósofo a quen unha e outra vez chamamos Descartes en galego e en castelán, pero que normalmente cando os franceses nos escoitan chamarlle Descartes, lles fai bastante gracia. Descartes foi o responsable, un dos principales responsables do nacemento do método científico, da duda metódica e da sistematización dunha maneira de traballar. Pero que non foi soamente el, e non foi soamente o nacemento do método científico, senón que tamén durante o barroco vai a nacer a segunda pata fundamental da ciencia, que vai a ser a academia, o nacemento da academia como tal. Incluso o entendemento de que a ciencia debe basarse na experimentación e ha de ser un esforzo colectivo. Iso non nace exactamente no barroco, porque Francis Bacon é un pouco o pai desa idea, a idea de que a ciencia é algo que se fai de maneira colectiva, que o avance da ciencia é algo no que se implican persoas de todo o mundo, máis ou menos en paralelo. Pero si é certo que a idea de que a ciencia ten que ser algo experimental e basearse na experimentación, na refutación experimental dunha tesis, e, polo tanto, o momento no que a ciencia pouquiño a pouco vai ir desprendendo da filosofía, é algo que sucede fundamentalmente durante o século XVII, precisamente con Descartes e despois cos que virán despois. Isto para min é moi interesante. E hai un terceiro elemento fundamental, que é o que chamamos a comunidade científica. Esas revistas científicas van a ser as primeiras que van a crear unha comunidade científica, que no século XVII era moi pequena, que no século XVIII todavía non era moi grande, hoxe en día é moitísimo máis grande, evidentemente, porque hoxe en día temos universidades e institutos de investigación prácticamente por todo o mundo espallados, pero é certo que ese espírito do que hoxe en día se nutre a ciencia é un espírito que se configura, se remata de montar, digamos, durante os séculos do barroco. Así que sabedes que ao barroco lle debemos máis cousas das que pensamos. Non solamente es boa música, boa literatura, boa arte, boa arquitectura, boas cidades, senón que tamén lle debemos o nacemento da comunidade científica, o nacemento do espírito científico, do método científico e da academia en sí mesma. Hai que dicir que isto normalmente o estudiamos. Xeralmente, se estudiaches historia da ciencia, ou se viches algunha cuestión de historia da ciencia, no instituto, na escola, na universidade, a todo mundo lle sona iso que chamamos a revolución científica. E máis menos adecuamos a revolución científica á idade moderna. Pero o certo é que eu penso que polo extraordinario prestixio que ten o Renacemento como movimento intelectual, probablemente o Renacemento italiano, fundamentalmente, é o movimento intelectual, artístico, social con máis prestixio histórico, non? Aí está Leonardo da Vinci, aí está toda esta xente. Tendemos a pensar que a revolución científica é unha cousa que fixeron os homes sobre todo, as mulleres máis ben menos, porque sabemos que estaban máis ben fora, a maioría, pero que fixeron a xente do Renacemento. E é certo que a revolución científica, de alguma maneira, planta a súa semente no Renacemento, século XV, pero sobre todo XVI, pero que esa semente vai florecer durante o Barroco, séculos XVII e particularmente XVIII. E imos ver que durante ese proceso vai a suceder un fenómeno que para min é moi importante. Para min, como persoa de humanidades, é moi interesante e realmente fascinante ese fenómeno no cal progresivamente a ciencia e a filosofía pouquiño a pouco van a tomar camiños diverxentes. Isto é unha cousa que a min gústame deixala moi clara.
A ciencia, tal e como a coñecemos, naceu da man da filosofía. E non só da filosofía. Hoxe en día, vivimos nunha época moi especializada, porque o noso coñecemento xa é tan complexo nas diferentes ramas do saber, que precisamos a unha persoa que estudie física. Porque concentrarte xa non na física, senón no eido da física concreto no que traballas, xa tes dabondo. Fai 400 anos isto non era necesariamente así. O coñecemento que existía en física non era tan profundísimo como o que existe actualmente, estaba apenas comezando a esbozarse en moitos aspectos. Así que unha persoa que se adicaba á física podía tamén adicarse á fisioloxía, chamaríamos o antecedente da medicina, á teoloxía, á filosofía, ás matemáticas, o que se vos ocorra. Isto é un proceso que para min é moi interesante, porque digamos que a ciencia como tal e como a coñecemos vai nacer no momento no que as diferentes disciplinas se independizan o suficiente. E no barroco todavía non estaban tan independizadas. No barroco todavía temos sobre todo figuras que seguramente vos son como científicas, como figuras científicas, pero que en realidade facían moitas outras cousas, aparte da ciencia. Hai moitísimos exemplos. Quizáis o exemplo máis sinalado pode ser Descartes, do que xa falei. Descartes é un señor ao que cando vamos á escola estudiamos en filosofía, o cal é correcto, pero que en realidade foi un dos pensadores que máis fixo evolucionar a ciencia ao longo de toda a súa historia. Eu recordo a primeira vez que descubres por que as coordenadas cartesianas chamanse cartesianas. É como un shock, pero é así. Descartes era un erudito que traballaba en prácticamente todas as áreas de coñecemento. Na matemática fixo un traballo fundamental, pero tiña curiosidades en prácticamente todas as áreas da ciencia. E tamén da moral, da ética, da metafísica, desas áreas que hoxe en día consideramos propias da filosofía. Esta mestura é moi interesante. Pensade, por exemplo, que Descartes incluso analizaba cuestións médicas. Hoxe en día nos parecería un pouco sorprendente. Non era tanto como un galeno, pero sí que a súa idea, a súa opinión, era considerada por reis, reinas, príncipes, princesas, pola nobreza do seu tempo, porque era un home sabio. E como home sabio, pois sabía un pouco de todo. Hoxe en día isto nos pode chocar moito, pero era moi propio da maneira na que se pensaba naquel momento. Non é un caso illado, máis ben o contrario. Sobre todo no 17, pero todavía durante boa parte do 18, non van a existir prácticamente figuras monolíticas de unha persoa que diga non, eu adícome ás matemáticas. Isto vai empezar a medrar pouco a pouco no 18 en algunhas áreas concretas. Fundamentalmente a fisioloxía, chamamos a mediciña, porque físicamente, non? É como unha disciplina diferente. Non sei se me explico. A xente que se dedica á medicina anda cos corpos da xente. Iso é suficientemente diferente, está suficientemente diferenciado como para que se fose desprendendo do resto do corpo común de ciencias con relativa rapidez. E algo parecido pasou coa astronomía, por exemplo. No 18 xa temos astrónomos que traballan prácticamente, non vamos a decir full time, porque moitas desa xente non eran profesionais da ciencia, pero sí que traballaban sobre todo mirando as estrelas, non? Que era algo que interesaba particularmente. Pero outras disciplinas van a continuar imbricadas durante moito tempo. Se falo de Descartes como exemplo, poderíamos falar de Pascal. Probablemente coñecedes a Pascal de sobra, pero probablemente non sabedes que Pascal tamén escribía sobre ética e moral, porque Pascal, ademais de ter tempo para facer un montón de cousas importantes no eido da física, das matemáticas, fixo tamén moitas cousas moi importantes no eido da ética ou da filosofía máis pura. Esa dualidade é moi interesante. Pascal era un home tremendamente relixioso, como moitos dos científicos da Revolución Científica, tanto do Renacemento como do Barroco, eran persoas tremendamente relixiosas. E iso é moi interesante, porque ata certo punto a Revolución Científica foi un combate no interior da mente de moitas persoas, nas cales tiñan que acadar unha solución de compromiso
entre as súas crenzas e as evidencias científicas. E me parece unha das carreiras máis apaixonantes da historia da humanidade precisamente ese momento no que moitas personalidades da ciencia van antepoñer o seu coñecemento, a razón, ao que lle din as súas crenzas. Seguro que isto non vos colle de sorpresa, seguro que vos soan Copérnico, Kepler ou Galileo. Estamos a falar de tres persoas. Bueno, Copérnico máis é unha persoa do Renacemento, non do Barroco. Kepler tamén case máis do Renacemento que do Barroco. Galileo sí que está un pouco de a cabalo entre o Renacemento e o Barroco, entre o século XVI e o século XVII. Kepler, que hoxe en día é, non sei, o santo patrón da astronomía, ou un dos santos patróns da astronomía, tivo moitos conflitos internos, porque a súa evidencia científica, a que el recababa nas súas investigacións, colisionaba directamente coas súas crenzas religiosas. E Kepler era un home moi religioso, como calquera home do seu tempo. Entón, claro, cando Kepler se enfronta ás órbitas dos planetas, vai a suceder unha cousa moi curiosa. Kepler comproba científicamente que as órbitas dos planetas son elípticas, pero as súas crenzas religiosas dinlle que non poden ser elípticas, que teñen que ser circulares. Para nós isto pode parecer unha cuestión menor, pero para que unha persoa da época de Kepler chegase a tomar a decisión de no, son elípticas, porque a evidencia científica que eu teño é que son elípticas, entón non me importa o que me digan as miñas crenzas religiosas, é un avance enorme. Que unha persoa se antepoña ás súas crenzas e á súa propia moral, ética. Kepler tivo que facer esa transición no seu interior. E isto é moi interesante. Por iso podemos decir ata certo punto que Kepler e Galileo son esas figuras de transición ao comezo do barroco científico, como outras figuras do final poden ser figuras de transición á inversa, non? Por exemplo, Linneo ou a xeración dos enciclopedistas, que xa son persoas que se encamiñan cara á ilustración e cara a unha idea de ciencia moito máis moderna que xa non encaixa coa idea de ciencia barroca. Pero este conflicto existía en moitas figuras. Margaret Cavendish, por exemplo, que foi unha pioneira a moitos niveles e tamén escribía sobre moral, ademais de estar interesada pola ciencia. María Sibila Merian, non sei se coñecedes a María Merian, a María Sibila Merian, que foi artista, pero tamén científica. Ela financiou as súas propias expedicións a América para descubrir novas especies de botánica e insectos, sobre todo. Pero como ademais era artista, ela foi unha das grandes pioneiras da ilustración científica. Algo que é un campo que a min particularmente me interesa precisamente porque na ilustración científica durante moitos séculos tocáronse os diferentes campos. Tocáronse sobre todo as ciencias e as artes, e foron fundamentais. Pois María Sibila Merian colleu o seu diñeiro, marchouse a Surinam coa súa filla e púxose ali a investigar especies que nunca a xente de Europa describira e non describira nunca gráficamente. Foi a primeira en debuxar moitas desas especies. Os seus debuxos hoxe en día están entre as grandes xoias da historia da arte científica. Pero por iso precisamente é unha figura tan interesante. Incluso, hai dúas figuras que para min son o cumio, digamos, desta multidisciplinariedade propia do barroco. E son dúas figuras moi diferentes entre sí. Son Newton e Leibniz. Newton, penso que non fai falla que vos presente a Newton nin vos digo que fixo como científico, pero que igual non sabedes é que a produción científica de Newton era marxinal dentro da súa obra. Newton dedicou a maior parte do seu esforzo como autor, como escritor, a reflexionar sobre Deus. A maior parte da obra escrita de Newton é de teoloxía. Iso hai moita xente que non o sabe. Claro, é certo que a súa obra como teólogo non é particularmente relevante dentro do eido da teoloxía, mentres que a súa obra en ciencia é un pouquiño relevante. Que queredes que vos diga? Entón, ao final é lóxico que coñezamos a Newton por todo o que fixo na ciencia. Pero o certo é que Newton non era unha figura que se dedicase exclusivamente á ciencia, e de feito, a ciencia era unha parte, como digo, relativamente marxinal dos seus esforzos durante boa parte da súa vida. Newton, por iso, para min é unha figura apaixoante, moi mal entendida e moi pouco coñecida fora do entorno anglosaxón, penso. Sabedes que Newton, por dicilo de maneira coloquial, non era a mellor persoa do mundo e que inventou cousas como a espionaxe industrial ou, como mínimo, o bullying industrial. Newton temos indicios máis que sólidos
de que cando xa era unha grande referencia científica dedicouse a roubar e destruir os traballos científicos de algúns dos seus rivais, aproveitando a súa posición de forza no ámbito académico, o cal, pois, está moi feo, evidentemente. Moi, moi feo. Pero Newton, con todas estas aristas e todas estas sombras, é indubidable que ata certo punto é o primeiro científico moderno. Aínda que a ciencia, como dicía, sexa unha parte relativamente lateral dentro da súa vida durante moito tempo. Outra figura que é o perfecto exemplo desa dualidade é Leibniz. Leibniz é outro científico filósofo ou filósofo científico, incluso dunha maneira máis evidente que Newton, porque se ben eu dicía que a obra teolóxica de Newton non se compara en importancia ao que é a súa obra científica, no caso de Leibniz, teríamos moito que discutir. Leibniz, ademais, é unha persoa que, polo que sexa, durante moito tempo non tivo unha grande prensa. Os enciclopedistas franceses, por exemplo, lle tiñan moitísima manía a Leibniz, e aínda así, os enciclopedistas, que non o podían ver diante, recoñecían que Leibniz probablemente fose a mente máis potente da historia da humanidade. Leibniz escribiu tanto e sobre tantas cousas que a día de hoxe nin sequera están catalogadas todas as súas obras. Non hai ninguén que se puidese enfrontar ás obras completas de Leibniz, porque era un home que dedicou prácticamente toda a súa vida ao coñecemento, ao pensamento, á reflexión. E dentro desa reflexión, Leibniz tocou prácticamente todas as áreas. Áreas cruciais na ciencia, áreas importantes, por exemplo, na matemática, pero tamén áreas cruciais na filosofía. E esa probablemente é a diferencia con Newton, que se ven en Newton, penso que non cabe moita dúbida de que a súa aportación científica é máis importante que a teolóxica, que a religiosa, aínda que a religiosa sexa máis grande. No caso de Leibniz, podemos dicir que o que fixo foi importante en diferentes eidos. En todos os eidos que tocou prácticamente fixo cousas importantes. Entón vedes que estamos como nun ámbito no que a característica central do barroco, na ciencia, vai a ser iso que chamamos multidisciplinariedade, como dicía antes. Cando remata o barroco dende o punto de vista intelectual ou cando empeza a cambiar noutra cousa? Pois no momento no que as figuras deixan de ser tan multidisciplinares e comezan a ser figuras máis especializadas. O momento no que a física empeza a especializarse, no que a química comeza a especializarse tamén, no que a fisioloxía, as ciencias naturais que se chamaron durante tanto tempo, que nós chamaríamos a bioloxía, a xeoloxía, empezan a separarse entre sí. É como que dunha árbore, dun tronco central, no que podíamos ter persoas como Pascal, como Leibniz, como Margaret Cavendish, que tocan diferentes paus, de repente o tronco empeza a desgaxarse e as diferentes polas empezan a ser disciplinas propias. Esas disciplinas propias, cunha lóxica e un método que, aínda que se basea comúnmente no método científico, empeza a desenvolver unha maneira de traballar propia. Isto é moi interesante. Aínda así, para que isto fora posible, houbo que desenvolver unha serie de ideas que tamén foron moi características da época barroca. Eu antes falaba do importante que foi a época barroca, por exemplo, para que se asentase a idea da ciencia como esforzo colectivo, para que que isto se separase radicalmente de outras bases de coñecemento. Pensade, por exemplo, que hai un exemplo que para min é moi obvio de ata que punto calou esta idea. Os premios Nobel de ciencias son prácticamente sempre colectivos, dende fai moito tempo. Non se lle dá normalmente o Nobel a unha persoa soa. Dáselle ao líder dun equipo ou a líder dun equipo, pero en xeral incluso a diferentes líderes de diferentes equipos que traballan en paralelo en diferentes lugares do mundo. Mentres que o Premio Nobel de Literatura se lle segue dando a un señor ou a unha señora, sobre todo señores. Esta é a diferencia importante. Pensade que hai moitos outros traballos colectivos tamén no campo das humanidades e, sen embargo, se venden de fora como menos colectivos. Penso, por exemplo, na arqueoloxía. Falamos de Howard Carter, que descubriu a tumba de Tutankamón. Non foi Howard Carter, foi Howard Carter e todo o seu equipo. El tamén tiña un equipo. Pero, ao final, nas humanidades segue pesando moito todavía esa idea do coñecemento feito por unha persoa individual. Incluso nas artes sucede. Sobreadmiramos o esforzo individual na pintura, na escultura, na música, no cinema. Dicimos, que boa é a última película de Villeneuve. Bueno,
e de Villeneuve e de 1000 e pico persoas máis que traballaron con Villeneuve. Pero non temos ese hábito de recoñecer como un esforzo colectivo o esforzo artístico moitas veces. Todavía nos quedan eses resabios do pasado, mentres que a ciencia xa a recoñecemos como un esforzo colectivo. Pero ademais desa idea do esforzo colectivo ou da idea da experimentación, algo que foi unha aportación moi importante que nace no Renacemento pero se consolida no Barroco sobre a ciencia, foi a súa faceta didáctica. E isto é algo que a min, como divulgador, resultame especialmente interesante. Os científicos no Renacemento empezaron a darse de conta de algo que era fundamental e que sabemos hoxe en día que é fundamental, que é a divulgación, a difusión, a comprensión social, a socialización da ciencia. Claro, non socializaban a ciencia para todo o mundo, pero como mínimo precisaban socializar a ciencia para aqueles que iban pagar. Hai unha figura que é crucial na socialización da ciencia e na didáctica da ciencia e non lle recoñecemos o suficiente, que é Galileo. Galileo súbese un día á Torre de Pisa para facer un experimento para que todo o mundo vexa. Iso é tremendamente intelixente. Non é o rollo de son un alquimista do século XIII facendo movidas moi tochas no meu laboratorio de alquimia, movidas de alquimistas. Non, é que Galileo colle 2 corpos, súbese ao alto da Torre de Pisa e di: vades a flipar co que vai pasar aquí. Galileo non necesariamente o inventa, pero si vai a ser o primeiro popularizador dos experimentos divulgativos. Se vades a Florencia, no Museo Galileo, o Museo Galileo de Florencia é o museo de ciencia da cidade de Florencia, e ten unha parte típica de museo científico, como os museos científicos coruñeses, con algúns experimentos para os coles, pero ten unha parte histórica na que se conservan os utensilios científicos das coleccións Medici. A familia Medici, que supoño que vos sona, que foi unha familia riquísima, moi amante da arte, pero tamén moi amante da ciencia. E durante moitísimo tempo financiaron a moitos científicos e científicas importantes. Pois ali na colección da familia Medici consérvanse, por exemplo, os planos inclinados que empregaba Galileo para explicar a aceleración. E non era, non, vouche explicar a aceleración conceptualmente, non. Vou construir un plano inclinado de madeira, vou tirar unha canica de ferro dende arriba para que entendas a aceleración. Eso tamén é unha creación propia desa revolución científica. E foi fundamental porque permitiu que a xente puidese entender mellor de que se trataba, particularmente nun primeiro momento, xente como a familia Medici, a xente que ia ter que pagar esas investigacións, pero a partir de aí, cada vez máis a sociedade. E xa no século XVIII, finais do Barroco, comezan a ser cada vez máis habituais iso que chamaban as demostracións científicas, non? Estas exhibicións. Certo que nun eido académico, certo que nun eido no que normalmente as mulleres non estaban permitidas, pero xa podía alguén ver o que era un experimento científico. Imos a facer bomba de baleiro e imos vos demostrar como funciona o baleiro. Hai un cadro moi famoso do 19, de Ray de Derby, creo que do 19, finais do 18, agora estou... Sempre me confundo con Ray de Derby porque é un artista tan barroco que ao final me parece moi barroco, pero non é barroco, eh? Seguro que vichedes algunha vez ese cadro, é moi coñecido e sae moitas veces nos libros de ciencia como ilustración, que se ve a un científico nunha habitación moi oscura que vai a facer baleiro nunha campana de baleiro no que hai unha pomba dentro. E xusto ao lado hai unha nena que se tapa a cara porque entende que a pomba vai morrer cando deixe de haber aire dentro desa bomba de baleiro. Por certo, que o científico que sale nese cadro penso que non é casualidade que se pareza moito a Newton. É casi como unha especie de versión de Newton. Non? Ese tipo de experimentos vanse facer cada vez máis comuns no 17, pero sobre todo no 18. Pero xa no 17 se facían. A Luís XIV, en Versalles, non solamente se lle facían danzas, ballets, óperas, senón que ás veces tamén se lle facían demostracións científicas para que se divertira. Isto xa vende atrás, é certo, porque xa Leonardo da Vinci facía este tipo de cousas. Leonardo da Vinci o facía para o Duque de Milán. Pero é certo que a partir do 17, sobre todo do 18, estas demostracións públicas da ciencia van a ser cada vez máis comuns. Empezan a nacer os lugares propios de facer a ciencia, observatorios, academias, laboratorios, empezan a nacer no 17 e sobre todo se xeralizan no 18. Isto é moi importante porque vai a desenvolver o tecido necesario para que a ciencia se convirta en algo, non sei como expresalo, que de alguna maneira entendeu moi pronto que a súa divulgación é unha das esencias da súa supervivencia. Eu, que sempre miro a divulgación científica
con certa envexa, porque ten moita máis tradición que a divulgación cultural, sempre cando dou unha clase, non? No máster que antes falaba María Esther, no que son profesor, sempre explico que a ciencia vai moi adiantada na educación científica, na alfabetización científica ou na divulgación científica, porque de alguma maneira se entende que de historia é máis fácil entender. Que de historia, con que pilles un libro de historia e o leas, pois xa sabes de historia. E se pillas un libro de filosofía e o lees, xa sabes de filosofía, cando en realidade non funciona así. Pero coa ciencia xa vai moitos séculos que a propia comunidade científica entende algo que non deixa de ser unha herdanza do barroco, que tes que explicar o que fas. Porque se queres que alguén explique, que alguén entenda, perdón, o movimento uniformemente acelerado, tes que explicar dunha maneira que todo o mundo poida entender. Así que nacen non só os experimentos como eido de comprobación científica, senón tamén os experimentos como espectáculo de divulgación e demostración científica para a sociedade. Iso pareceme moi interesante. Non van a ser as únicas herdanzas que nos deixa o barroco, vale? O barroco tamén nos vai a deixar un certo movemento, unha certa preocupación pola importancia da ciencia. Hasta o Renacemento, hasta a Revolución Científica, digamos que a ciencia facíase por necesidade ou curiosidade, e no barroco vai a nacer pouco a pouco unha figura nova, que é a figura do científico profesional ou da científica profesional. Case sempre homes. Xa sabemos que as mulleres incorporáronse moito máis tarde, aínda que o barroco tamén foi a época na que as mulleres se incorporaron á ciencia pouquiño a pouco, o cal tamén é moi importante precisamente por ese aspecto. E xa cara ao século XVIII empeza a haber mulleres na ciencia, poucas, pero as había, aínda que as deixaban fora dos experimentos, moitas veces non lles deixaban entrar nas academias, pero sí é certo que durante o XVII comeza a haber cada vez máis patronato das ciencias. E isto foi moi importante, o patrocinio, porque moitas cousas non se poderían ter feito na ciencia se non tivesen existido determinados reis e raíñas, sobre todo monarcas, pero tamén algúns nobres, que deciden poñer os cartos para manter pois un grupo de xente que se dedica á ciencia, para o seu disfrute, para o seu coñecemento, para satisfacer a súa curiosidade. Isto non é un fenómeno exclusivamente barroco. Xa ven de atrás. Por exemplo, antes falei de Copérnico ou falei de Kepler. Copérnico e Kepler, de alguma maneira, mesturaban a súa faceta científica cunha faceta, se me permitides, dito con todo o respeto, cunha especie de, como dicir, de espectáculo de feira, dito con todo o respeto. Copérnico, Kepler, leíanlle o futuro, o seu xefe, mirando as estrelas, non? Rollo astrolóxico. A astroloxía e a astronomía estiveron moi pegadas durante moitos séculos. Isto nunca hai que perderlo de vista. Tamén un pouco como unha especie de pretexto que permitía a esta xente facer a súa ciencia. Para que o rei de Bohemia entenda por que é útil ter un astrónomo na súa corte, pois o astrónomo de cando en vez lle di, sí, cando Capricornio entra na casa de Aries, iso significa que che vai vir moita sorte nas próximas guerras que emprendas, pois era unha maneira de financiar a ciencia. Que queredes que vos diga? Esa maneira de financiar a ciencia foi moi importante durante moito tempo. Os Medici financiaban a ciencia por curiosidade, tamén porque sabían que ia ser útil en moitos aspectos. No campo militar, no campo das obras públicas, no campo do urbanismo. Nesa época na que unha persoa que se dedicaba á ciencia tocaba moitos paus e moitas áreas, ao final, pois, o Duque de Milán, por exemplo, cando tiña Leonardo da Vinci, que non era científico, era unha persoa con curiosidades, pero era moito máis curioso que científico, cando tiña o seu servicio, pois se aproveitaba de moitas cousas. E pensaba, mira, si este rapaz que sei eu, me deseña un carro de combate que me permita vencer as miñas batallas con máis facilidade, mellor. Ese tipo de derivacións, que ás veces nos poden parecer menores vistas co tempo, non eran menores en ningún caso. Pero xa a partir do 17, empeza a existir a idea de meter cartos directamente nunha institución. As primeiras academias científicas, as primeiras sociedades científicas, nacen así. Nacen co apoio dun monarca que di, vamos a pagar un lugar no que a xente se adique pois a facer experimentos químicos, experimentos físicos, a escrutar o ceo, para ver, para xerar avances e tamén para saciar a miña curiosidade. Isto é moi importante. Penso que rechazamos con demasiada facilidade o que ten de importante a alfabetización científica na propia ciencia, porque ao final
Esa curiosidade que moitos nobles tiñan pola ciencia foi a que fixo posible que a ciencia tivese lugar. Se Luís XIV non tivese querido saber determinadas cousas, se os reis de Inglaterra non tuvesen fundado unha sociedade xeográfica ou unha sociedade científica para o seu coñecemento e disfrute, estrictamente para saciar a súa curiosidade, pois Newton ou Huygens ou moita da xente que fixo ciencia e avanzou moitísimo no coñecemento non terían un espazo para facer iso. Incluso, se Cristina de Suecia, no seu momento, non tivese quedado fascinada, Cristina de Suecia, se non a coñecedes, é unha das figuras máis apaixonantes do barroco, era unha muller amantísima da ciencia, da arte, da literatura, de prácticamente todas as formas de coñecemento, e Cristina de Suecia quedou absolutamente fascinada con Descartes, e levouno para a súa corte. Pois foi a súa patrona. Fixo posible que Descartes puidese vivir sin traballar, é dicir, que unha persoa puidese dedicarse a ler, a investigar, a observar, en lugar de ter que estar sachando na horta, que sería o que lle tocaría a calquera. Xa é unha diferencia con respecto a xente que facía a ciencia, sobre todo na Idade Media, porque na Idade Media moita xente que facía a ciencia, por exemplo, nos mosteiros, sí, facía a ciencia, pero a ratiños, porque tamén tiñan que rezar, tamén tiñan que sementar na horta, tiñan que facer as obras no convento ou no mosteiro, entón ao final restaballes tempo. Todas estas ideas foron moi fundamentais para que existise, digamos, a ciencia full time. Poder facer a ciencia full time foi un logro que a humanidade acadou non fai tanto tempo. E un chanzo moi importante nese logro tivo lugar nese século e medio do barroco, no que progresivamente nas cortes empezouse a facer cada vez máis común na paisaxe das cortes ter unha persoa que se dedicaba pois, aos seus experimentos, ou á observación do ceo, ou a coidar os cabalos do seu xefe. E a partir de coidar os cabalos, empezar a estudiar a anatomía dos equinos. Progresivamente, foi así como foi nacendo a idea de ciencia que temos. Todavía existiu unha última razón para que lle debamos tanto ao barroco na ciencia. E ten que ver coa difusión da ciencia. A difusión por escrito, da que xa falei, pero sobre todo a difusión por escrito coas linguas. Fixadevos que o barroco vai a ser, vou dicir unha cousa que igual se a escoita alguén me tira das orellas, pero despois podo matizala. Vai a ser o momento no que por primeira vez o latín vai a perder forza como lingua principal de coñecemento. Na Idade Media, se querías ser erudito, tiñas que ler latín. No Renacemento empezan a entrar as vernáculas, pero a modiño, e por razóns moitas veces ideolóxicas. Galileo seguía escribindo moito en latín. Pero no barroco vai a ser o momento no que entran as vernáculas. Vai a ser o momento no que, sí, van a existir todavía filósofos científicos que todavía escriben en latín, pero van a empezar a escribir tamén en inglés, en francés, en italiano, en alemán. E non soamente vai a pasar isto, senón que unha persoa que escribe nunha lingua vai ser traducida a outras linguas. Hai unha figura que neste sentido para min é clave no barroco, é clave na historia da ciencia, a que non lle agradecemos suficientemente o que fixo, que foi Émilie du Châtelet, que foi a traductora de Newton ao francés, o cal foi algo clave, algo crucial, porque ela colleu as obras de Newton, as cales tamén discutía, e glosaba, e correxía, o cal é moi interesante, e as traduciu a outra grande lingua científica continental daquel momento. E supuxo que a difusión da ciencia feita por Newton foi moitísimo maior que se nunca tivese sido traducida a outros idiomas. Lembrade que o inglés ten unha característica que a sigue tendo hoxendía, é que, aínda que é unha lingua que hoxendía é posiblemente a lingua occidental máis extendida no mundo, é unha lingua que está cero extendida de maneira natural na Europa continental. É dicir, en Europa hai 2 países que falan inglés fundamentalmente como lingua oficial e os 2 son illas, Irlanda e o Reino Unido. O que significa que o coñecemento feito en inglés nos séculos XVII e XVIII tiña unhas fronteiras moi pequenas. Aínda non existía o Imperio Británico como o coñecemos, non era o Imperio Victoriano, non era esa lingua inglesa hexemónica que xa se levara a todo o mundo. Non, o inglés naquel momento pois o tiñamos en Inglaterra, en Escocia e en Irlanda, e xa empezaran a levar algúns, os colonos, os primeiros colonos, ao que hoxe é Estados Unidos. Pouquiño máis. Había algún asentamento máis, pero pouco máis. Non é ese inglés que despois o
o Imperio Británico levaría a India, por toda África, por media Asia, por boa parte de América. Non é a mesma situación. Así que o feito de que Émile du Châtelet traducise a Newton ao francés foi moi importante, porque naquel momento supuxo levar o coñecemento de Newton a unha lingua que tiña moitísimos máis falantes, sobre todo no continente, e que era falada no principal país do sur de Europa a nivel científico, que era Francia, sobre todo por cantidade de cartos que se investían aí na ciencia. Así que sabedes que ao final a evolución da ciencia debeuse a diferentes ingredientes, diferentes factores que configuraron unha época que para min é apaixoante, que é esa época do barroco na ciencia. Unha época que nunca deixou de ser diletante de todo, pero que comezou a poñer as patas na profesionalización. Sobre iso precisamente quería falar para rematar, sobre a idea do diletantismo. Hoxe en día, as disciplinas académicas, sexan sociais, humanísticas, científicas ou técnicas, están moi academizadas, o cal ten moitas vantaxes. E iso fai pois que o coñecemento poida avanzar mellor, como digo, ten moitas vantaxes, que exista xa unha linguaxe propia de cada disciplina. Eu son historiador da arte, os historiadores da arte temos a nosa propia linguaxe. Non sei que seredes vos, pero se sodes de física, de química, tedes a vosa propia linguaxe, iso permite que xa partamos dun coñecemento bastante alto. Cando unha persoa chega á universidade hoxe en día, xa chega cunhas bases, que ainda que sempre se diga isto de os rapaces cada vez chegan menos preparados á universidade, que parece que como un mantra histórico, a realidade é que hoxe en día chegamos á universidade cunha preparación incomparable a como chegaban a ciencia as persoas do século XVIII ou do século XVII en xeral. Sempre houve excepcións. Pero, por exemplo, mirad o caso de Newton. Newton é unha oda ao triunfo da escola pública inglesa. Newton era o típico bully da clase. O sea, Newton podería ter acabado, non sei, de traficante de algo. Era un tipo moi complicado. Tivo unha vida moi complicada. E, sen embargo, educouse na escola e chegou cun nivel bastante bo á súa época adulta. Todo ese proceso nos fai perder de vista que durante boa parte da ciencia, da historia da ciencia, especialmente durante o barroco, houve un elemento diletante moi importante. Xa vos mencionei algunhas desas persoas diletantes, non? Émile du Châtelet, que traduce a Newton ao francés, era diletante, non podía ser científica profesional porque ás mulleres non lles estaba permitido entrar na academia. Pero houve incluso diletantes que fixeron aficionados á ciencia, ou nin sequera a ciencia en sí mesma, porque non eran conscientes de que o que facían era ciencia, que fixeron avances extraordinarios. Aí sempre me gusta recordar a unha das figuras para min máis divertidas, curiosas e interesantes da época barroca, que foi Van Leeuwenhoek. Non sei se coñecedes o inventor do microscopio, que en realidade inventou o microscopio porque era comerciante de teas e el precisaba un aparello que lle permitise medir, na medida do posible, a calidade das súas teas, das teas coas que comerciaba, e así foi como inventou o microscopio. Non sei se vichedes algunha vez o microscopio de Van Leeuwenhoek, pero é unha cousa increíblemente sinxela, e por sinxela que é verdadeiramente brillante. É basicamente unha pequena placa metálica cun orificio moi pequeno para poñer unha pequeniña pinga de auga e mirar as cousas a través desa pinga de auga, e poder ver a través desa pinga de auga a nivel microscópico. Claro, a día de hoxe nos parece tremendamente primitivo, pero o certo é que foi un avance importante no seu momento e que ese home foi o primeiro, por exemplo, en ver os espermatozoides nadar. Simplemente por curiosidade. Por algo tan simple como ter curiosidade e desenvolver un coñecemento que para él era un coñecemento profesional. Galileo fixo moitas cousas por pura curiosidade. E pensade que moita da formación de Galileo nin sequera era científica. Galileo tiña moitísima formación musical. Parte do coñecemento matemático que tiña Galileo viña do seu pai, que era músico e constructor de órganos. Entón, había moitas cuestións de xeometría e tamén de aparelloloxía que el herda directamente do seu pai. É dicir, o seu pai fabricaba órganos. É evidente que no proceso de Galileo científico foi moi importante a súa capacidade para fabricar os seus propios instrumentos. Pensade que Galileo fabrica os seus propios telescopios e sen eles non tería sido posible facer moitas das observacións que fixo. Entón, ao final, esa idea a medio camiño entre
a curiosidade, o bricolaxe, a ciencia, é algo moi característico do barroco. Eu penso que é algo que tamén hai que reivindicar de alguma maneira nesta etapa. Progresivamente, como dicía ao principio, as diferentes áreas de coñecemento especializáronse tanto, sobre todo durante o século XVIII, que xa naceu pois, a ciencia actual, a ciencia moderna, xa con toda a súa madureza, co seu método consolidado, coa súa maneira de traballar. Pero a semente de case todo iso se puxo nun primeiro momento nesa época barroca, na época da Revolución Científica, a través dunha serie de persoas que ás veces non sabían moi ben o que facían, pero que o que querían era saber. Querían avanzar o coñecemento. Querían ensanchar esas fronteiras do coñecemento das que vos falaba ao principio. E ata aquí. Espero que a conversa fora interesante. Non sei se tedes dúbidas, preguntas, cousas que me queirades comentar, correccións, por favor, o que se vos ocorra. Aquí estou. Graciñas. Correccións ninguna. Preguntas ao mellor, sí. Moitas gracias. Graciñas. A ver, hai algunha pregunta? Pois eu teño unha. Imos. A ver, máis que, bueno, ante todo, graciñas, a conferencia foi interesantísima. Super didáctica. A ver, máis que unha pregunta, quizáis sea unha dúbida, non? Dime. Hubo un momento que enfatizaches moito que Leonardo, máis que un científico, era curioso, non? Digo, quizáis porque non aplica o método científico tal e como hoxe entendemos, tipo descartiano, porque realmente planificou, diseñou planos, construímos, levamos a práctica, viu os resultados, sacou conclusións. Eu penso que podría ser un científico, ademais de un artista humanista total, non? Como temos considerado. Realmente o método científico, no seu momento, na súa perspectiva histórica, pero, en fin, o legado dele está aí, non? Sacou conclusións, pensou previamente cousas, en fin, non sei. Por que é máis científico que máis curioso que científico? Esa é a miña dúbida. Pois é unha cuestión que me parece moi interesante, porque, bueno, con Leonardo sempre temos como unha pequena teima, vale? Leonardo é unha figura difícil, incluso atreveríame a dicir incómoda, porque, sobre todo durante o último século e medio, digamos que elevouse tanto o hype con Leonardo, para entendernos, ¿no? Parece que Leonardo o fixo de todo, era... E sobre todo isto deriva da cultura popular anglosaxona, non? En Estados Unidos, Leonardo é considerado prácticamente a mente máis brillante da historia da humanidade. É certo que Leonardo era moi brillante, pero había algunhas cousas que non encaixan moi ben con esa idea científica. Unha xa sinalaches, non? É dicir, Leonardo, a súa maneira de funcionar era un pouco curiosa. É dicir, el era un debuxante absolutamente descomunal, seguramente un dos 4 ou 5 mellores debuxantes da historia da arte, pero el confiaba, digamos, nese debuxo como camiño para facelo todo. Entón, por exemplo, as famosas máquinas de guerra ou máquinas voadoras de Leonardo, elas deseñaba en base á imaginación. É dicir, debuxaba as súas pezas, debuxaba os mecanismos. Nese sentido é fascinante, porque, por exemplo, igual ata poderíamos reclamar para Leonardo, non sei, ser o primeiro pai do debuxo descriptivo, do debuxo técnico, porque é certo que esa era a súa idea, non? É dicir, vou facer unha bomba para sacar auga, e vou na debuxar en todos os seus elementos, vou debuxar todas as pezas desa bomba. E iso é moi interesante. Pero, en realidade, despois había unha parte experimental que non parecía que lle importara tanto. E hai unha cousa que hai que dicir que a moita xente igual lle corta o rollo, que a maior parte dos aparellos de Leonardo non funcionaban. É dicir, eran aparellos que se baseaban, sobre todo, na construcción intelectual. El, por exemplo, observaba unha libélula como volaba unha libélula. E como voa unha libélula. Entón, se eu observo este insecto, entendo que xa sei como vai voar un aparello. Entón, vou intentar imitar a mecánica pola que voa un insecto e vou na imitar nun aparello. E claro, é brutal o que facía, porque, por exemplo, a súa observación dos insectos é algo absolutamente demencial ao nivel ao que chegou. Pero facía esa transposición de maneira como moi directa. Entón, claro, faltalle ese elemento de método de saber por que as cousas non funcionaban. É dicir, vale, vou facer un helicóptero entre comiñas, vale? E non funciona. Por que non funciona?
pois non tiña nin idea de por que non lle funcionaba. Porque, digamos que o camiño polo que el facía todas esas cousas non era un camiño realmente tan científico como podemos pensar, senón sí, se baseaba na observación, pero logo na súa deducción, e a partir da súa deducción prácticamente 100% intelectual, creaba na teoría un aparello. Hai exemplos moi interesantes, non? Por exemplo, os famosos debuxos anatómicos de Leonardo teñen erros, e teñen erros bastante gordos, ademais. É dicir, a xente que controla de anatomía sempre se pon moi nerviosa cando a xente de arte di eso de a precisión increíble dos debuxos de Leonardo, e como, quieto. Os debuxos anatómicos de Leonardo non son precisos, os debuxos anatómicos de Leonardo hai cousas que están máis ou menos ben debuxadas, pero hai cousas que están moi mal debuxadas, e hai cousas que se imagina el, que él imagina que debe ir por aí un tendón, pero en realidade aí non hai un tendón. Entón Leonardo está xusto nese punto. Claro, tamén é certo que Leonardo está nunha xeración na que eso era o común. Entón, chegar ata onde chega el xa ten moitísimo mérito. Moitísimo. Pero para min, a diferencia fundamental, por exemplo, cun científico puro, como pode ser Kepler ou pode ser Galileo, é esa ruptura de xente que di, vale, as miñas crenzas están aquí, pero o que eu estou vendo neste experimento vai por outro lado. Así que o que me di o experimento ten que ser a realidade, ten que ser a verdade científica, non o que está na miña cabeza. Mentres que Leonardo todavía tiraba moito máis pola súa cabeza, digamos que tifaba máis pola cabeza que polo que lle decían os ollos ás veces. Non? Sei que é como moi sutil, por iso alargueime bastante, pero estaría un pouquiño por aí. Logo, evidentemente, é obvio que o método científico nace cando nace, non? Entón, aínda que podamos xa ver cousas que encamínanse claramente cara ao método científico antes de existir o método científico como tal, digamos que algúns caen máis lonxe e máis perto desa cesta do método científico. Non? Por a min, por exemplo, Galileo sí é un científico, prácticamente en case todo o que fai, aínda que teña algunhas incoherencias propias do seu tempo, pero a Leonardo todavía lle quedaba un algo, non? Un algo. Tamén todo se suma, Leonardo era absolutamente autodidacta, Leonardo na súa ocupación ao final tiña que dedicarse ao que lle tocaba, entón un día o seu xefe lle decía faime un tanque e outro día lle decía faime unha tarta xigante de 4 pisos, e Leonardo tiña que facer un pouco o que lle mandaban, porque hai que recordar que Leonardo, por exemplo, en Milán, basicamente facía de todo, decoraba interiores do palacio, organizaba festas e bodas, bodas, bautizos e comunións, como se doita decir, non facía BBC. Entón, ao final, Leonardo tampouco tiña tempo para moito máis. A mí Leonardo é unha persoa que me parece super interesante, pero sempre, igual por exceso de celo, me gusta separalo, non? Como matizar moito a figura de Leonardo, non? De cuidado con Leonardo porque ás veces facía cousas un pouquiño raras. Un pouquiño raras. Graciñas. Bueno, Aquí, graciñas. como todos los genios. Pues yo tengo una pregunta que es un poquito más así. Dime. Realista. Y es que es muy difícil descubrir la pólvora, ya lo sé, pero ¿cómo hacer que cómo hacer con rapaces, pues como estudiantes, non repudien a ciencia por difícil? É dicir, como conseguir que o difícil non resulte aburrido, non resulte tedioso, porque claro, asombrar todo o tempo aos rapaces pequenos, e non digo os adolescentes, que xa é moito máis difícil, como conseguir que esos profesores que están aí cos rapaces pequenos consigan meter o gusanillo científico. Porque para min, é difícil, xa sabemos, a ciencia é difícil. Para min sempre hai que intentar fiar coa maior forza que ten o ser humano, que é a curiosidade. É dicir, penso que nos pasa unha cousa. Somos fillos e fillas dunha academia xa moi madura e moi estruturada. E iso implica que para cando chegues á universidade, pois xa tes que saber derivar, xa tes que saber facer un montón de cousas. Entón é como que che poñen os peldaños antes de ter que... O sea, como eu todavía non quería correr e xa me estás obligando a andar en bicicleta. Vamos a ver, ordenémonos, non? Que ocorre? Isto é lóxico. Ao final, a nosa maneira de traballar dende a escola é isa. A ti ensínanche cousas que a priori todavía non queres saber. ou que nunca pensaches, eu quero saber isto. Na miña experiencia directa, tanto na miña etapa, non? Como estudante, como coa xente que estudaba comigo, como cos estudantes que estudan comigo, eu
vexo que os efectos da aprendizaxe en calquera campo, cando hai curiosidade e interese por medio, cando non o hai, son brutales. Brutales. E logo no meu traballo, que fundamentalmente son educador de institución cultural, educador de museo, tamén o noto. É dicir, ao final, se consigues despertar a curiosidade, iso é moito máis valioso que unha serie de coñecementos, digamos, estáticos, non? Eu sempre poño un exemplo. Unha das persoas que coñezo que máis sabe de informática comezou a estudar informática con 9 anos. Evidentemente non estudiou na universidade. Cando chegou á universidade xa sabía tanto que recordo que cando foi á facultade, na Coruña precisamente, era como, pero este tipo xa ven aquí coa mili feita. Claro, porque ese rapaz desde os 9, 10 anos de neno xa era como que aprendía a facer de todo, literalmente. Esa parte da curiosidade penso que moitas veces é o que nos perdemos na ensinanza, non? No ensino, tanto na escola, no instituto, na universidade, temos prazos, temarios, ritmos, hai que chegar ata aquí, hai que dar todo isto. E ao final iso acaba matando en boa medida ese elemento de curiosidade que eu sempre lle digo moitas veces á xente: conserva a curiosidade todo o que poidas, porque é irreemplazable. No momento no que a perdes, xa estamos fastidiados. Sei que resulta moi idealista isto, e sobre todo, no eido das ciencias é máis difícil, porque eu penso que a principal diferencia, para min, isto igual é unha barbaridade, pero a principal diferencia entre as humanidades e as ciencias é que nas ciencias se traballa en pirámide, é dicir, para poder chegar aquí arriba da pirámide tes que ter feito toda esta parte de aquí, porque senón é moi complicado. Non podes facer determinadas cousas de programación ou non podes facer determinadas cousas en química se non andiveches polo menos unha parte importante da base da pirámide. Mentres que a xente en historia pode coller un tramo da pirámide, non? Ti pode ser un extraordinario especialista en historia do século XIII e non ter nin puñetera idea de historia do século VI, por exemplo. Non é tan lineal. Entón, aí, para mí, sí que é un reto grande, non? Esa idea de como podemos ir introducindo os diferentes elementos dunha maneira orgánica e tamén lidiando coa curiosidade. Pero tamén hai unha cousa que para min é clave, que é que non explotamos de todo na educación os talentos naturais da xente. É dicir, é como que temos estou me poñendo moi filosófico aquí, que xa sabemos que en España encántanos falar de educación e todos somos expertos en pedagogía, así que perdonádame un pouco por esbardallar, pero parece como que a xente chega á escola e temos como 4 moldes. E se non entras dentro dun deses 4 moldes, eres un estudante fracasado. Newton era un estudante fracasado. E Newton, joder, para ser un estudante fracasado, foi bastante importante. Newton, se fora a escola hoxe en día, probablemente sería un destes rapaces que anda tripitindo secundaria na porta do instituto fumando cos maiores. Porque ele era así. Pero cal foi a clave? A clave é que Newton adicouse a unha parte tremendamente pequena do coñecemento no cal desenvolveu un coñecemento profundísimo e era un considerable ignorante en prácticamente todo o demais. O cal é moi gracioso. É dicir, Newton había cousas, incluso do ámbito científico, das que non tiña nin puñetera idea, pero literal. Pero tamén porque no seu momento non existía unha formación tan reglada e el fíxose prácticamente non autodidacta, pero case. Entón, el profundizaba nos campos nos que el quería profundizar. E había outras cousas das que non tiña nin idea. Claro, isto non o podemos facer hoxe en día, porque sería unha auténtica barbaridade. Pero é certo que ás veces nos esforzamos moito, digamos, por cumplir o programa e o plan de estudos e desbotamos o talento que pode ter unha persoa. Isto tráeme unha historia que é real, é persoal. Eu tiña un compañeiro tripitidor no instituto, que era o típico chaval que xa non sabe que fai ali na clase, porque cando repites tantísimo, cando lle sacas casi 3 anos de idade ao resto dos teus compañeiros, xa non sabes que pintas na clase. E era un destes casos de persoa que era moi difícil que levantase as asignaturas. Pero o tipo dábaselle super ben a física. Entón, suspendía e sacaba un 8 en física. Era bastante absurdo. Pero no fondo era porque en física lle interesaba. Facer un movemento, facer un problema de aceleración lle divertía, lle entretía. Decía, como mola, que divertido isto. E o resto das asignaturas lle daba un pouco igual. Claro, igual é un caso extremo, evidentemente. Pero eu penso que por aí, e de feito por aí van moitas das escolas pedagóxicas do último século e medio, intentar recuperar unha maneira máis natural e orgánica de adquirir moitos dos coñecementos penso que é fundamental. Como mínimo na escola. Logo, a partir do instituto, xa sabemos que empezan as presas. Pero como mínimo na primaria e na secundaria, se levas esa base,
Eu penso que a partir do bacharelato e xa na universidade, na que xa é prácticamente imposible non meter prisa, porque xa veñen as presas, porque o bacharelato son 2 anos e hai que meter na cabeza un mogollón de cousas porque hai que facer o exame para entrar na universidade, pero polo menos na primaria e na secundaria penso que ese ritmo de ir amoldándose aos talentos e facilidades do alumnado para min é crucial, non? E entender que unha persoa non fracasa porque non lle guste a literatura ou non lle gusten as matemáticas, senón que pode haber outras cousas que faga, non? Outros sistemas educativos fíxanse moito máis nisto, e sempre temos o exemplo extremo de Estados Unidos, non? Donde ti tes pois un talento musical e dinche, mira, non sei como serás en física, pero tocando piano eres unha bestia, así que aproveita e toca moito piano, porque primeiro, vaiche facer máis feliz probablemente, segundo, vas ter por aí unha saída profesional máis probable que na física, e viceversa. Entón, ao final, eso penso que nos falla moito. Teño a sensación de que aquí queremos que todo o mundo saiba un pouco de todo como para estar pola vida e non ser un ignorante en ningún campo. E ás veces iso non é tan doado como parece. É difícil, sí. É moi Porque difícil. ao mesmo tempo eu penso que precisamente este tipo de charlas en donde as letras, as humanidades e as ciencias converxen, precisamente isto é o máis bonito, é o máis interesante precisamente. Volver un pouco ao barroco, non? Para Non min sabemos. totalmente. Para min totalmente. Fíxate que antes falaba, e aparte Moisés coñece moi ben porque foi colaborador da exposición Galicia Futura, cando fixemos a exposición Débora máis eu decidimos fusionar todo, non? Fusionar todo e empregar a arte para ilustrar a ciencia e a ciencia para ilustrar a arte e funciona. Funciona en realidade porque creas esas sinerxias transversais que eu penso que son interesantes, non? Moi ben, moitísimas grazas. Algún comentario máis? Algúnha pregunta? Si creo que Moisés ten a man alzada por aquí. Moisés. Hola, ¿qué tal, Miguel? Bueno, nada, simplemente agradecerche a charla, esta labor de, ao principio falabas de divulgación, eu agora xa categorizo dúas cousas distintas porque parece que xa todo o mundo ten a capacidade de facer divulgación, non? Entón, categorizo en os que fan divulgación e os que fan axitación cultural, non? E o que ti fixeches hoxe me parece que máis axitación cultural que divulgación, que sí. Creo que o verdadeiramente necesario é facer axitación cultural porque pues, supoño que non todos estamos capacitados para elo, non? E de feito, bueno, pois hai tempo que non víamos na facultade unha charla de alguén que se pon diante dunha cámara ou diante da xente e simplemente fala co que ten na súa cabeza e co que sabe, non? Que é importante. En campos científicos a veces é máis difícil, pois que queres mostrar unha figura, queres mostrar un esquema ou o que sexa, e precisas un apoio visual, pero estivo moi ben. Eu só quería incidir nunha cousa que me pareceu relevante do que dixeches, que a relación entre a ciencia e o poder nos séculos XVII e XVIII, non? Que foi cando se funda a Royal Society, a Academia de Ciencias Francesa, a Academia de Berlín e tamén o Observatorio de Greenwich, o Observatorio de París. E é moi curioso porque durante todo ese período se asenta a relación entre a ciencia e o poder polos monarcas absolutistas, cousa moi curiosa. Sí. E despois, en canto comeza a rematar o período, o primeiro que se lles ocurre facer aos revolucionarios franceses é guillotinar a Lavoisier, non? Cousa que a mí me parece espectacular para alguén que pretende ser revolucionario, non? Sí. Que o único a primeira cousa que se che ocurra facer é guillotinar ao que probablemente foi unha das mentes máis brillantes da historia da humanidade, non? Sí. E nada máis, solamente quería salientar este tema da relación entre a ciencia e o poder no período do barroco que realmente é algo que seguramente pasa un pouco por aí de puntillas e é un tema que me parece realmente interesante. Nada máis, gracias pola charla tan amena. Graciñas, Moisés. A verdade é que iso que comentas é moi interesante e moi chulo, porque eu penso que as grandes cortes europeas, de alguma maneira, salvando as distancias, fixeron unha especie como de aposta por la I+D, ¿no? É como, mira, vamos a facer unha broma, pero mira, aos Reyes Católicos isto de facer cousas marcianas e mandar xente en barcos aí lles ven. Así que non vai a ser que detrás desa movida dos telescopios haya algo importante, eu quero estar aí, ¿no? Pero é certo que hai un momento no 18
en que non eras ninguén nas Cortes Europeas se non tiñas a túa Academia de Ciencias. Está guai, ata certo punto é curioso, pero é interesante que en determinado momento ter pois a uns astrónomos na túa corte fose como ter un pedrusco, un diamante na túa coroa ou no teu anel. Pero era importante, porque ao final foi unha maneira na que medrou o prestixio social da ciencia. E foi moi importante precisamente por iso. Algo que costou moito máis en outras disciplinas, ¿no? Por exemplo, no século XVIII os compositores seguían a ser lacayos. Eran criados, nin sequera criados especialmente queridos, nin especialmente valorados. Johann Sebastian Bach cobraba o mesmo que cobraba o maiordomo da corte de Köthen. O mesmo. Esa é a valoración que tiña Johann Sebastian Bach no seu traballo. Sen embargo, os científicos empezaban os científicos, sempre con esas comiñas de que todavía non era un perfil fixo, non? Pero empezaban a ser persoas importantes. Para min aí, a primeira figura realmente que cambia o punto é Descartes. Porque, claro, Descartes convértese nun tipo que pensa. É un señor que pensa. E faise famoso porque pensa. E o levan para aquí, o levan para ali, porque pensa. E esa idea de que alguén poida vivir de pensar é tremendamente revolucionaria. Xa antes houbo outros, pero Descartes tiña moita máis liberdade que os que viñeran antes que a él, non? Máis que Galileo, máis que a xeración de Copérnico, dende logo. Entón, para min, ese xiro social é algo que me parece tremendamente interesante, o que comentas, Moisés. Moi ben. Algún comentario máis? Algunha pregunta máis? Pois moitísimas gracias, Miguel Ángel. Graciñas a vos. Esperando volver a verte por aquí algún día. Pois sí, a próxima facémola presencial, veña. Presencial, ¿verdad? Bueno, pois nada. Moitas gracias a todos. Muchísimas grazas. Bo día, que teñades un bo día. Chao, chao.